para ver pois un pouco que pode interesarme, a que podo dedicarme no futuro, ver un pouco tamén as asignaturas, porque a veces pensamos que unha carreira dunha maneira, pero resulta que vemos as asignaturas e pasa a ser algo completamente distinto. E é que estou un pouco indecisa, collín de todo, porque ainda non o sei. Que queren ser de maiores os adolescentes? A pregunta non é doada, pero para tentar resolver dúbidas, uns 10.000 mozos de 187 institutos de toda Galicia van pasar ata o venres polo Salón Educal en Pontevedra. Probar en primeira persoa como é o traballo dun técnico de imaxe e son ou dun experto en coctelería ou estar na recepción virtual dun hotel. Vamos facendo o check-in dese hotel seguindo os pasos. Vivir a tensión no interior dun blindado ou experimentar esa sensación orgánica do barro. Quizáis canta máis tecnoloxía hai, máis temos esa necesidade de recuperar ese contacto. Os estudantes buscan aquí información e tamén sensacións que lles axuden a tomar unha decisión vital. A tecnoloxía ou a inteligencia artificial gústame moito, así que a ver se atopo algún stand por aquí para informarme. Me gustaría moito a rama da sanidade, pero bueno, últimamente a nota de corte está moi alta, entonces pois hai que baraxar varias opcións. Yo a mecánica de coches. Nalgúns casos, para que a información sexa máis próxima, atenden os expositores alumnos de doutoramento. Somos tecnólogas de alimentos, é unha carreira que non está nada coñecida, pero realmente en toda a industria é necesario un tecnólogo de alimentos. Hai titulacións que existen que eles non saben que están aí. Aparte que temos 187 centros confirmados. 10.000 estudantes nesta primeira mañá tiveron moitas visitas ás casetas que explicaban como dedicarse á moda ou á investigación.